Desde 2014, cada 25 de abril, a veciñanza de Rianxo, reunímonos para cantar o Grándola, nun espazo onde convive a esperanza, a liberdade e a boa música. Voces solidarias cantan os versos de Seca e entoan himnos de irmandade, sempre na luta por un mundo máis xusto, por unha sociedade máis libre. Desde 2014, o pobo de Rianxo está convocado cada 25 de abril para lembrar que é o pobo o que máis ordena, que noso é o futuro e debemos expresar a nosa vontade para que esta sexa coñecida e tida en conta. Desde 2014, o pobo de Rianxo cada 25 de abril porta nunha man un cravo vermello e na outra o sempre en Galiza de Castelao, armas máis que suficientes para gañar calquera batalla. Mas o 2020 tornouse diferente. Tal vez non estaremos xuntos, mas non estaremos sós. Continuamos a ser un pobo que canta, levamos no sangue o instinto de cantar por terceiras, de celebrar o viño na taberna, de aprender os cantos imprescindibles das nosas xentes maiores. Por iso é bon lembrar as palabras do grande Ari dos Santos. Agora ninguén máis cerra as portas que abril abriu. Por iso precisamos cantar máis forte que nunca, porque a palabra certa continúa a ser nosa. Por iso, máis que nunca, 25 de abril, sempre. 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 Enquanto a força no braço que vinha que venham ventos virar nossas filhas, seremos muitos, seremos alguém. Cantai, rapazes, dançai, raparigas e vós altivas, cantai também. Cantai, rapazes, dançai, raparigas e vós altivas, cantai também. Cantai, rapazes, dançai, raparigas e vós altivas, cantai também. Cantai, rapazes, dançai, raparigas e vós altivas, cantai também. Cantai, rapazes, dançai, raparigas e vós altivas, cantai também. Cinco de abril. Sempre. Sempre.